xa somos un referente en instalacións en persoal, xa somos un referente a nivel europeo. Entón, isto que fai colocar Lugo no mapa. Na aula de produtos lácteos e tecnoloxías alimentarias traballamos alrededor de 15 persoas. A maioría traballan na planta piloto, no departamento de I+D Innovación, e tamén ofrecen servizos de asesoramento técnico. Despois temos 4 laboratorios, que son o laboratorio de propiedades físicas, o laboratorio de análisis sensorial e os laboratorios de microbioloxía e físico-químico tamén, que dan servizos tanto a nosa planta piloto nos desenvolvementos que levamos a cabo no día a día, como servizos externos a empresas e as industrias do sector. Temos tamén a área de formación e a área de comunicación. Nos temos unhas instalacións e un persoal neste centro que nos converte en un centro de referencia xa a nivel europeo. Non hai un centro como o noso a nivel europeo que teña estas instalacións. E ademais a xente que traballa aquí é un persoal con moitísimos anos de experiencia, falamos dunha media de 15, 20 anos, e temos un experto ou unha experta para cada tecnoloxía. Polo tanto, xa somos un referente en instalacións en persoal, xa somos un referente a nivel europeo. Entón, isto que fai colocar Lugo no mapa. As liñas de investigación e de traballo da PLTA son fundamentalmente 5 que están interrelacionadas. Temos, por unha banda, alimentación e saúde, suprarreciclaxe alimentaria, etiquetaxe limpa, tecnoloxías de conservación e novos ingredientes. En alimentación e saúde traballamos para mellorar nutricionalmente os alimentos, deseñamos tamén moitos produtos para colectivos poboacionais específicos, como poden ser deportistas, xente maior, rapazada, e tamén para persoas con intolerancias. Traballamos tamén moitísimo na aplicación de novos ingredientes alimentarios. Na suprarreciclaxe alimentaria centrámonos moitísimo no aproveitamento e valorización de subproductos e coprodutos da industria, como o de queixería, e no tratamento de efluentes, incorporando tecnoloxías que reduzan as verteduras e as cargas contaminantes. Fundamentalmente trátase de obter unha sustentabilidade dos procesos productivos, facendo unha mellora dos usos enerxéticos e, polo tanto, de reducción de custos de produción. En etiquetaxe limpa, que é unha demanda enorme dos consumidores e das empresas, está, como o seu nome indica, eliminar ou reducir os aditivos na etiquetaxe e incorporar novos ingredientes funcionais. Despois, na cuarta liña, que é a de tecnoloxías de conservación, centrámonos sobre todo no deseño e millora de procesos e formulacións para alongar a vida útil dos produtos e conseguir a calidade e a inocuidade alimentaria deses produtos. Por último, en novos ingredientes, que se está a traballar moitísimo neste centro de investigación e en todos os centros de investigación do mundo. Traballamos no deseño de procesos que permitan obter eses novos alimentos, eses novos ingredientes alimentarios e tamén, como dixen xa antes, nos ingredientes funcionais, que son componentes de outros alimentos que se incorporan aos produtos e que achegan beneficios de saúde para as persoas que os consomen.